vai me levando cara ao meu destino. Alguém pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. Tudo que seja amor e paz, quanto eu farei, eu o terei, na minha boca, no meu lar. Sei que me leva, caminha, vai botando fume. Máis guapa, senón o que ten máis temas de conversación. E os libros dan temas de conversación. A gratitude que debo sempre á Asociación da Fervenza por a acollida, polo traballo, porque organizar un acto destes leva un traballo que sempre hai que agradecer a todas e a todos vostedes por estar aquí. Hoxe non se entende este arcaísmo de posguerra. Así foi a vida. Amei esta cidade de infancia e de exilio. Soubo acalar o meu corazón asustado. Soubo acariñar os meus ollos interrogantes. Non hubo ofensa, senón bondade. Por iso te amei. Por iso te sigo amando. Por iso volvo como se nunca marchase. Con naturalidade familiar, como entrar e sair da propia casa, sen cerimonias nin despedidas, porque nos pertencemos. Interior que rodeaba antes da cerca, a hora do recreo, burlando a presenza dos cuidadores. Os compañeros berraban apoiando a un dos contendentes, despois dos golpes, dos puños ansiosos, dos ollos cegados, a severidade do fracaso, as manchas de sangue sobre a cara e a queimadura indeleble no orgullo. Descubriu fatalmente que hai unha parte de barro que traizoa os máis fortes, que humilla os seus desafíos. Eu era dos poucos amigos do perdedor. Vencedos souben, a vida organízase en trincheras. Unha imensa amiga común de moitos que estamos aquí, que é Luz Pichel, excelente poeta galega. A ela pasoulle unha cousa moi semellante. Ela estaba nun colexio de monxas en Santiago, que víanlle as cartas, ríanse dela porque os pais falabanlle de cousas das vacas, de cousas da casa, da aldea. Chega a Madrid e a sentila falar, toda a xente lle preguntaba que acento tan bonito tiña, que tan doce, que tan musical. E a nos en Zaragoza, exactamente, dicir, cando ten o éxito Andrés do Barro, a xente viña onda nós para que lle dicíramos que significaba aquelo e tal, e que lle transcribíramos as letras, que lle traducíramos as letras e tal. E de logo é que é un idioma moi musical e todo iso, non? Entón dis, bueno, realmente os que son malleros valoran aquela cousa. Para min ten ese interés Andrés do Barro por encima de todas as connotacións musicais, sociolóxicas que se queiran facer, situou por un momento irrepetible o galego aí nas listas de éxitos. A rebufo de Andrés do Barro, por certo, entraron outro cantante que era Bernardo Xosé e un cantante que depois tivo moita máis presencia, pero que naquele momento era absolutamente incipiente, que era Xil Ríos. Bueno, de calquer xeito é unha maravilla poder estar aquí ao lado de Manuel, non contaba ninguna cousa destas, así que camisas de colos excesivos, xerseis curtos e axustados, pantalóns de campá, melenas, patillas, colgantes. Gustábanos aquela estética, tamén o desleixo hippie e a súa irreverencia de cores psicodélicas. Cada xeración ten os seus santos, os seus profetas, os seus ritos, un xogo de sinais e contrasinais. Despois, dende lonxe, todo se ve con abraio e unha certa graza. Río vai feito mar de leticias, no tren pouco a pouco volto a miña Galicia. Así vos deixo celar lonxe de ti, por noites cheas de soidade, falando
paso por